comenzar afirmando que concurrimos a estas eleccións coa firme convicción de que somos o voto útil en Galiza e para Galiza. Somos o voto útil para Galiza porque a través do BNG Galiza tivo voz na política estatal. A defensa do noso autogoverno, a defensa dunha plena autonomía financeira para Galiza, a defensa duns investimentos do Estado xustos e acaídos ás necesidades de Galiza, a defensa da nosa economía. Cantos asuntos afectan as necesidades e os intereses do noso povo estiveron presentes na política estatal por boca do BNG. Por iso, porque hai que votar a quen te defende, porque hai que votar a quen sí te representa, o BNG é a garantía da defensa de Galiza. Pero ademais, amigos e amigas, somos o voto útil para un cambio real de esquerdas. Porque para nós a política ten que estar ao servizo das persoas e non ao servizo dos mercados. Porque advertimos desde o inicio desta crise que máis recortes significaba aínda máis crise e aínda máis paro. Porque estamos a favor dunha banca pública e en Galiza decimos alto e claro necesitamos unha banca pública galega. Porque queremos unha reforma fiscal para que paguen máis os ricos e para que as grandes fortunas deixen de eludir a facenda. Porque queremos máis investimento público, productivo e social frente aos que aproveitan a crise para desmantelar as políticas públicas, para desmantelar os servicios públicos, frente aos que queren, en definitiva, facer das pensións, da sanidade, do ensino, un negocio para que se lucren algúns. Somos o voto útil para rexenerar a democracia e por fin o bipartidismo. Porque non hai democracia se quen a goberna somete aos ditados dos mercados. Porque o bipartidismo empobrece o pluralismo e degrada a democracia. Porque en Galiza só o BNG pode disputar escanos o Partido Popular e o Partido Socialista. Porque o BNG quere unha democracia participativa, quere unha democracia real, quere unha democracia que recupere o seu significado orixinal, o poder do pobo. E porque o BNG quere que o pobo galego, que todos os pobos sexan os verdadeiros donos do seu futuro, dotándoos de amplos espazos de libre decisión. Pero ademais, amigos e amigas, somos o voto útil para impedir a maioría absoluta do Partido Popular. Somos o voto útil para impedir que o Partido Popular aplique o programa da dereita extrema. Porque os escanos que obteña o BNG son escanos que non obterá o Partido Popular. E porque só pode frear o Partido Popular quen realmente defende políticas diferentes. Como o BNG que se opuxo ao recorte das pensións. Como o BNG que se opuxo a unha reforma laboral que trouxo aínda máis paro e aínda máis precariedade no emprego. Como o BNG que se opuxo á privatización e venda a prezo de saldo das nosas caixas de aforro. Como BNG, que dixo non á contrarreforma da Constitución por ser antidemocrática, por ser antisocial e por ser antigalega. Por iso só nós podemos crear o Partido Popular. Amigos e amigas, quero concluir cunha apelación. Temos argumentos, temos o aval do traballo desenvolvido. Ninguén se atreve a discutir en Galiza que o BNG foi quen realmente representou os intereses de Galiza no Parlamento do Estado. Ninguén se atreve a cuestionar a extraordinaria utilidade do BNG para que Galiza non sexa marxinada e ignorada na política estatal. Pero ademais, nestes 3 anos e medio de legislatura, fomos un referente á hora de defender políticas alternativas, con propostas concretas, con propostas fundadas. Pública, a necesidade dunha reforma fiscal, a necesidade de suprimir as diputacións, a necesidade da dación en pago en último.
Por iso apelo vos a todas e a todos vos a que con intelixencia, con ilusión, sabendo que temos argumentos, que temos razóns fundamentadas para obter un extraordinario resultado electoral, multipliquedes os vosos esforzos nestes 15 días de campaña para que gañe Galiza, pero para que gañe tamén a democracia, para que gañe tamén o traballo, votando o Bloque Nacionalista Galego. Seguro que o conseguiremos. Animo vos a que así o fagades. Ánimo, ánimo, que imos a por todas. ¡Vivo BNG!